celos a 3 de la tarde. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, la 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 la. Chiquillos o menos monte de blancos, mal levantados como un arroz. Despois de manjar de xunto pasadoiro, deixaron ben coiros aquele brillo. Ai, mirade, veciños, eu unha orquestra sen, son pero máis non o podo facer todo. Veciños e veciñas, axudaime no la la la. Un, dos, tres, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. Non vou a feira de Xeso do Niño, mai vino ni vou correr. Ni mai da muñeira, ni vino correra, ni como me quedo no posso mallar. Ai la la la, ai la la la, la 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 la, ai la la la, ai la la la, la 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 la. Bueno, veciños e veciñas, esta canción, bueno, vou me presentar, son de Orquestra Fantasma, a mi orquestra de oficio, máis de beneficio. A canción que acabo de comenzar é unha canción na charanga do Cuco de Velle, é unha historia acontecida na feira de San Sadorniño, pero hoxe non estamos nin en Velle, nin isto é unha feira, porque isto é o Festival Internacional de Abril. Por aquí non dá abreviar, por aquí non dá abreviar. Benvidos ao fin, veña que o tempo é ouro. Bueno, pois, é o festival sen dúbida máis importante do Concello de Ramirase. E que dice Ramirase é Ourense. E que dice Ourense é Galicia ou da Península, por lo menos. Hai que tirar por alto, que para baixo sabimos. Bueno, pois, é que internacional que temos xente chegado dende a construir o mundo. Primos falarnos da casa. Aquí temos preparados. Alá polo ano 2006 fixeron unha escola de baile e música tradicional. E dende aquela non deixaron de argallar. Fixeron conferencias, congresos, cursos, festas, excursións, cuchipán nas vallas desta festa. E tamén teñen a noite do fiadeiro cando chega a primavera. Bueno, penso eu que podemos seguir deles falando, mais ben vou ir calando. Quedades aquí interpretando, teño a chuleta, a muñeira da Fonsagrada, muñeira dos nenos, Sota de Ordes e muñeira de Bardáns, ao colectivo Rebri. Ai la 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 la, ai la la la.